Mais non perde a ocasión de festexar o seu San Bieito. Faino cunha programación adaptada a estes tempos que se vai desenvolver do 8 ao 11 de xullo. Desde o Goberno de Meis levamos meses traballando na programación destas festas porque consideramos que despois dos meses moi complicados sí que había que facer algo pensando nos veciños e nas veciñas do noso pobo que despois de tantos meses pasando mal precisaban xa algún tipo de actividade no que socializar, encontrarse ou reencontrarse. Non? A programación arrancará coa presentación de Gaela, o novo disco das lembranzas, un grupo composto por dúas veciñas da localidade. A actuación estará padriñada polo humorista Isi. Elas, por certo, serán as encargadas de dar o pregón no marco do primeiro certame de bandas do Concello. Teremos o primeiro certame de bandas do Concello de Meis e aí se vai a levar a cabo o pregón, que o van a facer elas, Merche e Vanessa, as lembranzas, e ademais van a actuar como presentadoras do evento. Non? Para esta ocasión, para este primeiro certamen de bandas, teremos as dúas bandas de Meis, a banda da Bertula e a banda escola, a banda de música cultural de Meis, e teremos unha agrupación invitada que é a agrupación músico-cultural de Ribadumia. O prato forte das festas chega da man de SES cun concerto no campo da Feira do Mosteiro. A actuación conta co apoio da Deputación de Pontevedra. Dende Diputación apostamos polo turismo, apostamos pola cultura e, de feito, pois a nosa forma de colaborar coas festas de San Bieito e ofrecéndolles pois o concerto de SES que se vai a celebrar o día 9 de xullo aquí en Meis. A programación complétase co Tapacallo, unha alternativa coa que se apoia a hostalería local e que serve de alternativa á tradicional festa dos callos que este ano tampouco poderá ser. O Tapacallo se vai a levar a cabo o día 3, 4, 10 e 11 de xullo. E as persoas que acrediten ter consumido, xa sabedes que é unha consumición, que é o que ten que abogar a persoa, o callo e a tapa que poñen de forma gratuita os establecementos, e as persoas que acrediten ter consumido en 5 establecementos dos que participan, van a optar, como o ano pasado, en sorteos de vales de compra, de lotes de viño. Ademais, tamén haberá unha BTT que se vai celebrar de xeito escalonado entre o 1 e o 11 de xullo.